A resposta remitida pola Consellería de Sanidade aos veciños de Rianxo que reclaman a implantación do ADO provocou a indignación do colectivo que xa comezou a instalar pancartas en diversos puntos do municipio en sinal de protesta. A estimación temporal de poñer en marcha o servizo durante o primeiro semestre do ano incumpre o compromiso inicial adquirido por todos os grupos do Parlamento de facelo no primeiro trimestre. Por esta razón, a deputada socialista Noa Díaz presentou unha batería de preguntas sobre os impedimentos para estender a cobertura de ADO a Rianxo nos prazos previstos. Aprobouse por unanimidade, ademais, coa contundencia do Partido Popular, que dicía que sí, que efectivamente nos, o que pedíamos naquel momento, como di, a mediados de decembro, que se aproba é que chegue ese servizo ADO a Rianxo no primeiro trimestre e cale a nosa sorpresa cando nos advirten de que o Sergas está contestando que previsiblemente será no primeiro semestre. A palabra previsiblemente é a que, ademais, xa non só iso, senón que casi vai aventurando que tampouco será no primeiro semestre. Tamén o Grupo Municipal do PSOE en Rianxo levará a pleno unha moción demandando este servizo tan necesario, cun gran número de potenciais usuarios en Rianxo, tanto enfermos crónicos e que dependen de algunha medicación, como pacientes que precisan cuidados paliativos. Está afectando a todos do día a día. Eu noado a xente que ao mellor non o sepa, solo lle digo que pensen que se está no hospital che din, usted non pode ir para a súa casa porque está pendente dun tratamento que non podemos supervisar dende aquí, pois imagínate o que che pode sentir. A xente sabe, aínda que sea a pouca estadía, que estuveras pouco nun hospital. E tamén, aparte deso, que recolla tamén o servicio de paliativos, que é importante que nun momento tan delicado os teñas, que non podemos decir nada dos profesionais da atención primaria, pero esa xente está preparada para asumir e atender e axudar a xente cando nos encontramos nesa tesitura. A moción debaterase este xoves e dende o PSOE agardan contar co apoio de toda a corporación por tratarse dun servizo moi necesario para Rianxo, que quedou fora do programa por apenas 3 km segundo o modelo de organización en función da distancia aos hospitais de referencia.